Boas tardes. Galicia segue baixo os efectos do temporal, con vento forte do sur, mala mar en toda a costa e moita chuvia, que incluso provocou algún accidente como esta saída da vía na Baña preto de Santiago. Caeron árbores e houbo algún asolagamento en rúas e garaxes. E ollo porque aínda pode acumularse moita auga esta tarde. Os propietarios de vivendas en concellos pequenos de menos de 5.000 habitantes terán novas axudas para a rehabilitación. O Goberno galego pagará o 75% da reforma se a vivenda se destina a alugueiro ou venda de protección social. Alfonso Rueda avanzou no Parlamento esta medida e anunciou que os promotores que construan vivenda social van ter o triplo de axudas. No xuízo contra o fiscal xeral do Estado, o ex-líder dos socialistas de Madrid, Juan Lobato, declarou que lle pediu a Moncloa que aclarase a orixe do correo electrónico do mozo de Ayuso por se saía da Fiscalía. Asegura que o fixo por prudencia. Criterio de prudencia, pienso que, además como técnico de Hacienda del Estado, que ese es un documento que si no está certificado el origen, es mejor no utilizar. A 100 km por hora nunha zona de 30, poñendo en perigo a súa vida e tamén a do resto de conductores, todo para fuxir da policía. Podería ser unha película, pero é real, e gravaron aos propios axentes que perseguían o conductor en Pollo. Trátase dun vello coñecido que xa estivo en prisión por delitos contra a seguridade viaria. O máis grave, que é a segunda persecución deste tipo en só 15 días neste concello pontevedrés. E vexan as imaxes impactantes do accidente provocado por un conductor bebedo na Rioxa. Saltou un stop e a súa furgoneta bateu contra un coche cunha forza tan brutal que os dous vehículos saíron despedidos. Hai un ferido grave. O causante do accidente triplicou a taxa de alcolemia. Un de cada 5 españois considera que entramos na vellez cando cumprimos os 40 anos. Un dato que xa está xerando polémica e moito debate na rúa. Estamos de acordo os galegos? Yo tengo 66 y me siento como tú. Eu non me considero vello, teño 67, o sea que... Bueno, la juventud todavía está por dentro. No tempo temos por diante unha tarde de precipitacións intermitentes que poden ser localmente fortes. A forza do vento deixa unha situación de mar combinado con nivel laranxa de aviso en boa parte do litoral atlántico. As temperaturas sen cambios. O forte vento, a chuvia e o temporal no mar marcan esta xornada en Galicia na que tamén sorprenden as altas temperaturas para a época en que estamos. Estamos en directo en Pontevedra e Ribadeo. Temos por diante unha tarde de moita auga e con risco importante na costa. Hai aviso laranxa en boa parte do litoral atlántico que se vai estender ata mañá pola tarde. Paula. Efectivamente, Antía, mantense esa alerta laranxa por ondas no litoral ata mañá xoves, cando tamén se espera que se amplía toda a costa galega bañada polo océano Atlántico. Nestes momentos tamén se mantén a alerta amarela na totalidade da provincia da Coruña, tamén nesta de Pontevedra, en parte da de Ourense, por choivas fortes e tamén por ventos, así que na que se están librando dese temporal é na de Lugo, en concreto na Mariña Lucense, onde esta madrugada incluso pasaron un chisco máis de calor do habitual para estas datas, non si, Demetrio? Temperatura récord esta madrugada pasada, 25,3 graus ás 2 da madrugada. É difícil atopar, incluso nos meses de verán, temperaturas de madrugada como as que se registraban esta madrugada pasada. E o vento, refachos fortísimos, non moi lonxe de aquí, máis de 137 km por hora os refachos de vento na zona de Viveiro. Eso sí, chuvia moi pouquiña por esta zona. Máis adiante ampliaremos a información sobre o temporal neses puntos de directo e coñeceremos ademais a previsión meteorolóxica para as próximas horas. Mentres, imos con outras novas. Este mércores deixanos tamén un anuncio importante en materia de vivenda. Axudas que cobren ata o 75% do custo de rehabilitación de inmobles nos concellos de menos de 5.000 habitantes se adican a vender ou a lugar social. Tamén se triplica o apoio da Xunta aos promotores para que construan máis vivenda social. Imos subir o ano que ven de 5 a casi 15 millóns de euros o apoio para que os promotores poidan construir vivenda e vendela despois en precio social. Imos lanzar un programa de axudas para cubrir ata o 75% das rehabilitacións de vivendas para poñelas despois en aluguer ou venda en pobos de menos de 5.000 habitantes en réximen de protección.
Nesa sesión de control parlamentaria, Alfonso Rueda anunciou tamén novidades na atención á saúde mental. Xesús. Xola, que tal? Boa tarde. Unha das partidas que máis aumenta nos orzamentos de Galicia para o próximo ano é a dedicada á saúde mental, un 8%. Parte dese aumento irá destinado a contratar a 21 novos psicólogos clínicos. Así anunciou nesta sesión de control o presidente da Xunta. O BNG pedílle contratar a 100 e recordoulle, ademais, que xa se comprometera durante este ano, concretamente no mes de maio, a aumentar o plantel desa especialidade. Anunciou 83 millóns de euros dun plan de saúde mental que logo non cumpriu. Anunciounos un novo plan de saúde mental no inicio da legislatura e seguimos esperando. Anunciou tamén que iba a contratar a 14 psicólogos para atención primaria. Onde están, señor Rueda? Sabe vostede que medran un 8%, 37 millóns de euros. Moito máis, a partida que máis se incrementa nos orzamentos da Consellería de Sanidade é a partida dedicada á saúde mental. E o ano que ven van a empezar a traballar 21 psicólogos clínicos e iremos cada ano traballando na primaria. Supongo que vostede o sabe. Dende a bancada socialista acusaron a Rueda de non priorizar os proxectos que Galicia necesita. Aludiron directamente á fábrica que Altri pretende instalar en Palas de Rei e que eles obstaculizan. Rueda lamentou que esa oposición á fábrica os levará a denegar unha subestación eléctrica para toda a provincia de Lugo. Cando se xestionan fondos europeos, cando vostede asume e abraza un proxecto de outra etapa como era o proxecto de Altri, o defende e o sugiere, nós como actuamos? Nós actuamos paralizando ese proxecto e obstaculizando. Claro que sí, porque non creemos nese proxecto. Xa sei, vostede presume de que paraliza proxectos industriais. Construir non construe nada. Propositivo non é absoluto, así está en 9 diputados. Pero, bueno, pois farda de que consigue paralizar. De paso, paralizou toda a conexión eléctrica dunha provincia. Iso dalle exactamente igual. Outro proxecto do que estamos pendentes en Galicia é a mina de litio de Doade declarada estratéxica por Europa e que podería entrar en funcionamento algo antes do 2030. Ese obxectivo, segundo avanzou o seu director José Luis Corbacho. Se así fose, tería un horizonte de funcionamento de 42 anos ampliables se descobren máis reservas de litio a unha maior profundidade. Corbacho agarda que o proxecto poida crear uns 120 postos de traballo directos. Estuve rápida aí para collelo o antes posible e poder coller a oferta, porque está moi ben, a verdad. É unha das primeiras clientas en utilizar os novos abonos Activa Comercio. Pódense descargar dende esta mañá para mercar con desconto en comercios locais de toda Galicia. Hai 2,5 millóns de saldo, pero ollo, porque o normal é que voen. Nuns minutos vemos como se usa. O ministro Ángel Víctor Torres insiste en que o informe da UCO demostra que non cobrou ningunha comisión da trama que vendía máscaras cando ele era presidente das Canarias. Con todo, o PP ve no documento indicios da súa implicación e pide o seu cesamento. Ayer el informe de la UCO dejó las cosas absolutamente claras, ¿no? Ángel Víctor Torres séntese avalado e insiste en que non cobrou ningunha comisión ilegal. E niso, Víctor de Aldama dalle a razón. Non cobrou, di, pero só porque el se negou. Asegura que Coldo lle prometera ao expresidente canario 50.000 euros, de aí que se preocupase tanto polo pago das máscaras. Parecía el empleado de Coldo. E insiste en que arrendou un piso para que Torres mantivese encontros sexuais. Sigo diciendo lo que estuvo en el piso de Atocha. Podrá decir lo que quiera y me podrá poner las demandas que quiera. É que o ministro séntese vítima dunha campaña de difamación. Mire que se han dicho cosas del ministro Torres durante los últimos meses, cosas horribles. Ni rastro de ellas en el informe de la UCO, ni rastro. Pola contra, pro PP hai indicios suficientes para cesalo. Y alguien que tenga sospecha o duda sobre la decencia no se puede dedicar a la política. Os populares revisan se Torres mentiu na comisión de investigación do Senado e non descartan accións legais. Estamos estudiándolo porque evidentemente es un delito. Falso testimonio. Yo lo que dije es que a mí no me costaba ninguna reunión con ese señor, pero no me iban a entrampar, porque podía haber habido alguna reunión con más personas y eso bastaba para decir que yo había mentido, por lo tanto no me van a entrampar. E recorda que no informe só hai unha mensaxe que lle enviou Aldama. No xuizo contra o fiscal xeral do Estado, o ex-líder do PSOE de Madrid e un exalto cargo de Moncloa trataron de desvincular o Goberno e a Fiscalía da filtración do correo con datos da parella de Díaz Ayuso. Insisten en que xa estaba nos medios. ¿Recibía usted instrucciones directas de Francesc Vallès?
Instrucciones, no. As acusacións tratan de acreditar a implicación de Moncloa na filtración do correo con datos da parella de Ayuso, pero esta mañá tanto Juan Lobato como Pilar Sánchez Acera frearon ese intento. El documento que yo le paso ya estaba en los medios. A exalto cargo do goberno asegura que o pantallazo que lle enviou a Juan Lobato o recibiu dun xornalista. No recuerdo quién me lo envió y tampoco he podido contrastar. Non pode contrastalo por esta razón. Ya que cambié de terminal. O PSOE e Moncloa querían que Lobato utilizara eses datos contra Ayuso na sesión de control da Asamblea, pero o exlíder dos socialistas madrileños desconfiaba da orixe do documento e decidiu ensinar outro, un que estaba publicado por un medio de comunicación cos datos persoais tapados. ¿Te creyó que venía de Fiscalía? No es que creyera. Yo, por criterio de prudencia, pienso que, además como técnico de Hacienda del Estado, que ese es un documento que si no está certificado el origen, mejor no utilizar. Lobato, a saída do xuízo, pide unha reflexión. Yo creo que debía haber una preocupación general, no solo por este caso, en general, por la revelación de datos de carácter personal. O xuízo retomarase pola tarde coa declaración de xornalistas. Esta mañá declararon 3 e ningún quiso desvelar se contrastaron as informacións coa Fiscalía. E hai novidades no caso da muller de Sánchez, Begoña Gómez. O xuíz Peinado rexeita arquivar a causa e imputa a outro alto cargo da Moncloa. Trátase da secretaria de Presidencia do Goberno, Judith Alexandra González. Con ela son 5 investigados na causa polos delitos de malversación, tráfico de influencias, apropiación indebida e intrusismo. Tamén declararán 9 testemunhas novas. A próxima vista do proceso será o día 12. As vítimas da Dina culpan a Carlos Mazón e a Pedro Sánchez dos fallos na xestión da Dina que acabou coa vida de 229 persoas. Consideran que houbo unha falta de coordinación e alertan de que se pode volver a repetir. El 31 de octubre, el presidente Sánchez hace una declaración desde el CECOPI donde asegura que pondrá todos los medios necesarios para combatir los efectos en las áreas damnificadas. ¿Dónde quedó eso? Al final, esa promesa de colaboración, que creo que era sincera, ¿en qué quedó? Galicia manterá as 22 paradas de autobuses estatais unha vez que a Lei de Mobilidade Sostible pasa a trámite do Senado. Paradas en concellos como Melide, Arzúa ou o Porriño e que desaparecían no mapa concesional de autobuses estatais. A continuidade destas paradas será unha reivindicación de Galicia e agora quedan garantidas na lei. Despois do Nadal, poderíamos enfrontarnos a unha folga no transporte en autobús na provincia da Coruña. Os traballadores ameazan con facer paros se non chegan antes a un acordo coa patronal sobre as súas condicións de traballo. Denuncian que o convenio leva 5 anos caducado, co que iso implica perda de dereitos laborais e de poder adquisitivo. Cando unha patronal che ven a ofrecer o 1,2 de subida salarial, o que te está dicindo é rompe a mesa negociadora e convoca unha folga, que é o que imos facer. Como é posible, no día de hoxe, en pleno 2025, que unha persona lle teña que dedicar ao seu traballo 14 e 15 horas? E xa non falamos de xornadas de 9 horas sin apenas descanso, que tamén pasa. Entón, non é só un problema salarial. Tamén ameazan con folga o mes que ven os funcionarios de toda España. O goberno ofreceulles subas de soldo ata 2028 para evitar a perda de poder adquisitivo, pero aínda non hai cifras concretas en riba da mesa. Os incrementos beneficiarían os máis de 3,5 millóns de funcionarios. O Concello de Pontevedra desmárcase de outros municipios da contorna e renuncia a subir a taxa do lixo do ano que ven. A conxelación chega nun momento no que outros concellos gobernados polo BNG na comarca do Morrazo están plantexando subas exponenciais dos recibos. Vamos a esperar, non? Porque se alguén sube linealmente a todo o mundo unha taxa que non está basada na produción de residuos, pois eso non é adaptarse á lei. Nós vamos a esperar. De momento, deixamos as cousas como están, conselamos absolutamente todas as tasas e todos os impostos.
Por terceira vez nunha semana, o Parque de Bombeiros de Santiago volve a estar hoxe prácticamente inoperativo. Están traballando únicamente 4 persoas ata as 10 desta noite. Só poden atender chamadas se algunha tarefa menor, pero non acudir a sufocar incendios. Detrás desta situación está a negativa dos bombeiros a facer máis horas extraordinarias despois de levar meses sen cobralas. O venres reúnense co Concello para negociar. Antes de final de ano, Aena comprométese a ter rematado un plan conxunto dos 3 que temos en Galicia para presentar novas rutas ás compañías aéreas. É a conclusión da primeira reunión do grupo de traballo que se constituiu para intentar ter máis voz dende Galicia. Aena presentou a súa diagnose dos 3 aeroportos galegos ás institucións que forman o grupo de traballo na súa primeira xuntanza en Santiago. A partir de aí, comprometeuse a buscar novas compañías aéreas que operen con novas rutas na comunidade. Nos hemos comprometido en los próximos 2 meses, antes de fin de año, a contar con los casos de negocio de aquello que hemos considerado que puede funcionar en Galicia para después, en los eventos especializados del sector, tener contacto con las compañías aéreas y plantearles los casos de negocio conjuntos. Desde Aena non contemplan limitar ningún destino en ninguna cidade. Neste sentido, o Concello de Santiago defende a toma de decisións pensando na necesidade dos 3 aeroportos galegos. Que Santiago de Compostela, como capital do país que é, ten que ser xenerosa e entender isto de maneira estratégica. Como digo, entendendo que o Rosalía de Castro é o aeroporto principal, tamén somos plenamente conscientes de que hai que traballar con xenerosidade e cos outros 2 aeroportos. Vigo fai fincapé nos viaxeiros de negocios e nos estudantes. Pero particularmente desde Vigo estamos preocupados tamén polo usuario de negocios, polo usuario que traballa. A Xunta deu conta das campañas para a promoción do turismo que aumenta en Galicia cada ano e pide a Aena un plan de investimentos. Ningún aeroporto pode perder rutas, pode perder conectividade e por eso tamén lle demandamos a Aena o plan de inversións. O grupo de traballo volverase a reunir nos próximos días co obxectivo de potenciar a coordinación entre os 3 aeroportos galegos. Unha muller de 31 anos está en busca e captura por orde do xulgado de Lugo. Impútanlle unha longa lista de delitos, todos por facerse pasar por médica. Non só atendía pacientes, tamén lles daba tratamento. Nuns minutos, todos os detalles. Volvemos neste punto ata a costa para comprobar os efectos do temporal que mantén en aviso laranxa a boa parte do litoral atlántico. En Marín e Pontevedra están moi pendentes da marea que onte xa asolagou a autovía. Paula. Si, Antía, esta autovía de Pontevedra a Marín onte sobre as 2:30 do mediodía viuse parcialmente anegada e, polo tanto, tivo tamén o tráfico prácticamente cortado a metade da tarde. Aquí, como vemos nestes momentos, o tempo sí que nos deu unha tregua, pero esta provincia de Pontevedra aínda se mantén en alerta laranxa na costa por ondas e tamén na súa totalidade do seu territorio en alerta amarela por fortes ventos e choivas. Unhas alertas no marco dun temporal que deixa ata este mediodía en toda a comunidade 150 incidencias xestionadas polo 112, a maioría delas nesta provincia de Pontevedra, tamén na da Coruña, que por sorte foron na súa maioría principalmente caídas de árbores. Por sorte, non hai que lamentar danos persoais. A chuvia fixo un deserto de Salvaterra. As dúas aquí xa levaban 72 litros por metro cadrado, case 50 en Salceda, onde a auga afogou a feira. Aunque o tempo non está tan malo, que estamos no inverno, pero bueno, a xente non ven a comprar. Prácticamente ninguna ya está a la vista, ya lo ves. Esto sí, es así. El invierno aquí es así y ya estamos más que hechos. Pola mañán tuvimos que esperar bastante porque nos chegamos normalmente a 7:30, pero montamos ás 9 porque caeu uns bons chubascos, pero de vento non. Entón, non haber vento, pois montamos un chisquiño máis pequeno, 4 metros, temos normalmente 9. Si, se sentiu o vento na costa, isto é Marín, o abrigo do Porto, pero con refachos de 78 km por hora. Esta noite foi bonita. ¿Sí? Me cachen, aquí pegou moi fuerte. Ya lo sé. Yo vengo de Valencia, de la Dana, imagínate. En Vigo, o aire derrubou pequenas árbores e algún contedor e houbo algúns accidentes de tráfico na contorna da cidade. En principio, non foron graves. Tamén toda a provincia da Coruña está en aviso amarelo pola chuvia. As máis copiosas caeron en Vimianzo, onde acumularon case 50 litros por metro cadrado. Os servizos de urxencias tiveron que atender moitas incidencias.
Así de intenso, chovía esta mañá en Santiago. Toda a provincia da Coruña está en aviso amarelo ata primeiras horas desta tarde. A zona máis afectada, o concello de Vimianzo, máis de 40 litros por metro cadrado e ventos fortes con refachos puntuais que acadaron os 122 km por hora. En Santa Comba, Lousame, Valdodubra e a comarca da Barcala, as acumulacións superaron os 30 litros por metro cadrado. Sí, caiu con forza. Desde as 3 da mañá non parou de chover en toda a noite, toda a mañá. Tiñenos falta de agua, pero que veña pouco a pouco, que non veña como noutras partes de España. E así, e esta mañá, o río Tambre o seu paso pola Ponte Maceira. Estes días de aí atrás siguen as choivas, nada máis que viña un fío polo lado da lado. Tamén o vento foi protagonista. Deixou velocidades de alrededor dos 80 km por hora en toda esta comarca. Eso era demasiado. Eu conduzo un autobús, non levaba o autobús co vento. Había que andar con moito cuidado. Os ventos do sur deixaron, iso sí, unha noite cálida con temperaturas mesmo por riba dos 20 graus. Hacía calor, fue lo que nos sorprendió y lo comentamos, hacía bastante calor, digo, 20 grados hasta ahora es un poco raro. En toda a provincia da Coruña é onde se registraron o maior número de incidencias. En xeral, pequenos asolagamentos, caídas de árbores, pero tamén algunha saída de vía. Esta ocorreu na ponte sobre o río Albariña, no concello da Baña. Aínda que se está investigando o ocorrido, toda apunta a que a condutora, intentando esquivar unha poza de auga, perdeu o control do vehículo que bateu contra a baranda. Por sorte, aguantou o golpe e evitou que o coche precipitase os 20 metros que ten de altura o viaduto. Toda esa chuvia deixa unha bonita estampa en Dumbría, na fervenza do Ézaro, a única de Europa que desemboca directamente no mar. A auga cae con forza e os que se atreveron a sair con este tempo aproveitaron para fotografarse nun dos puntos máis visitados da Costa da Morte. Onde apenas chove na Mariña Luguesa. Como sempre que ven un temporal con vento forte do sur, o que pasou nesa zona é que subiron as temperaturas ata máximas que nin sequera alcanzan moitas veces no verán, Demetrio. Sí, é difícil atopar un día nos meses de verán que acadará unha temperatura de madrugada como a registrada esta noite pasada, 25,3 graus. As 2:10 desta madrugada pasada aquí en Ribadeo, unha temperatura récord. Tamén arredores en toda a zona da Mariña de Lugo superáronse holgadamente os 20 graus, 22 e 23 graus en Lourenzá, por exemplo, ou tamén na zona de Viveiro, onde se registraban tamén refachos de vento fortísimos. O vento do sur soprou con forza ao longo de toda esa madrugada, onde se acadaban registros próximos aos 140 km por hora. Unha situación que sí, trouxenos como contraste a moi pouca auga que caeu ao longo de toda esta madrugada aquí na zona da Mariña de Lugo. Algo habitual parece ser estes contrastes nesta zona cando ese vento do sur ven asociado a unha borrasca. Nada que ver coas incidencias que deixou no resto de Galicia. No es normal para nada, es una barbaridad. Incluso a mí me asusta un poco. Es agradable, naturalmente, pero me asusta un poco. Es extraño porque este calor que está haciendo es increíble. Bueno, para nosotros es fantástico, como turistas vienes y te hace un tiempo maravilloso, pero vamos, muy contentos. Chegamos de Suiza, de Basilea, estábamos ali a 4 grados, chegamos aquí con 25 e claro, foi un pouco impresionante. Tampouco se libran do temporal en Portugal e seguro que notaron se foron dos moitos galegos que hoxe se achegaron ao tradicional mercado de Valença dos Mércores. No Porto están caendo trombas de auga por momentos, Brais. Pois sí, tempo moi chuvioso tamén aquí no Porto, aínda que na última hora acougou un chisquiño. O máis forte foi durante a noite que registrou máis de 23.000 lóstregos en todo o país, especialmente na capital, en Lisboa. Os danos materiais son notables, con máis de 90 alargamentos e 40 desprendementos de terra tamén na capital e na súa área metropolitana. Agárdanse máis treboadas para esta tarde o día de mañá, con especial intensidade aquí no litoral norte e con ventos de entre 80 e 110 km por hora. Moita atención tamén á excitación marítima con grandes ondas de 4 a 5 metros. As chuvias deberán dar un descanso entre o sábado e o domingo. En Bélxica está sendo unha xornada moi complicada en todos os aeroportos do país. Reprográmanse decenas de voos cancelados polos avistamentos de drons que obrigaron a pechar a terminal de Bruxelas e a de Liesa. María Calvo.
Sí, milleiros de pasaxeiros quedaron varados en aeroportos como o de Bruselas, onde lles proporcionaron camas, auga e comida para pasar a noite. Hoxe as terminais belgas van recuperando a súa actividade, as súas operacións, pero aínda así sofren numerosas cancelacións, desvíos e atrasos. Un caos no tráfico aéreo que se suma á preocupación das autoridades belgas. O ministro do Interior alerta de que os drons atentan contra a seguridade nacional. O de Defensa pide prudencia ante as informacións que apuntan a Rusia. O Goberno xa convocou ao Consello Nacional de Seguridade que se reunirá mañá de urxencia por estos avistamentos de drons no espazo aéreo de Bélxica que chegan xusto despois de incidentes semellantes en Alemaña e Dinamarca. Este enorme incendio provocou nun avión de carga que se esnafrou nunha zona industrial preto do aeroporto de Kentucky, nos Estados Unidos. Hai polo menos 7 mortos, entre eles os 3 tripulantes do avión. E tamén quedaron feridas graves varias persoas que estaban en terra. O avión ía destino Hawái. Levantara a uns 50 metros do chan cando explotou. As lapas estendéronse ata máis dun quilómetro. Un incendio destruiu unha curtoría de pel pro calzado en Elda, en Alicante. Varias dotacións de bombeiros traballaron arreo durante toda a noite para evitar que as grandes lapas afectasen as naves lindeiras. Están tendo problemas para extinguir o incendio pola temperatura que alcanzou o material almacenado na nave. Formouse unha fumareda tan mesta que puideron vela a varios kilómetros. E un incendio forestal motivou o desaloxo de 40 veciños en Cervo. O vento forte fixo que o lume avanzase con rapidez e temíase polas súas casas. Arestora, o lume está controlado e a maioría dos veciños xa volveron aos seus fogares. Foi unha noite de moitos nervios e tensión. As lapas quedaban ás portas das casas. Ventaba con forza e isto avivaba o lume. Que eran moi desfavorables nos días de hoxe, vento do sur, 19 grados de temperatura, vento moi forte. 40 veciños da urbanización de Río Cobo foron desaloxados durante a noite, pero xa volveron ás súas casas. Os que aínda non o fixeron son os 8 que viven na zona da Pedrosa. Ainda están sin poder ir ás súas casas por eso, porque había moito fume. O máis perigoso foi o vento e, controlar que as casas, sobre todo, que non chegara ás casas e, o desaloxo das persoas pois foi evidentemente por eso, para previr. Durante a noite tamén se confinaban os usuarios da residencia da terceira idade. Máis que nada para que confinaran, pecharan portas e ventanas. O lume está controlado, pero segue a haber moito fume. Quedou a escasos metros da vía do tren e do polígono industrial. O lume comeza nunha zona donde hai unha línea de alta tensión, donde hai unha palmera, parece ser que escoitaron tronos. De momento queda pendiente un pouco de que se verifique cales son as posibles causas. Arderon unhas 5 hectáreas de monte baixo e eucaliptos. Na zona seguen os equipos de extinción. Completamente calcinado quedou un coche que empezou a arder cando circulaba pola autoestrada AP9 en Sigüeiro ao lado de Santiago. Afortunadamente non houbo feridos e conseguiron levar o coche ata beira vía antes de que ardese de todo, así que tampouco tiveron que cortar o tráfico. Iso sí, a columna de fume foi de tal tamaño que se vía a distancia a través das cámaras da DXT. Máis grave foi o accidente que provocou un condutor bebedor na Rioxa. Saltou un stop e bateu contra un coche que circulaba correctamente. Chocaron con tanta violencia que os dous vehículos saíron despedidos e o condutor do outro coche quedou ferido grave. O da furgoneta, de 37 anos, multiplicou por 3 a taxa de alcohol permitida. O que puido provocar un accidente foi o conductor o que a Policía Local de Poio perseguiu polo centro urbano. O conductor, xa identificado, é un coñecido delincuente habitual de 43 anos con numerosos antecedentes. Conducía sen permiso tras perder todos os puntos e está investigado por condución temeraria e desobediencia grave aos axentes da autoridade. Unha muller de 31 anos está en busca e captura. Acumula un amplio historial de delitos, pero todos polo mesmo motivo. Facese pasar por médica. Non só atendía pacientes, tamén lles daba tratamento. Nuria.
Sí, a muller chegou a exercer como falsa médica e mesmo a colexarse aportando documentación falsificada. Foi contratada como facultativa en residencias e tamén en clínicas de distintas localidades das provincias de Lugo e tamén da Coruña. En todas elas estivo traballando durante pouco tempo ata que foi arrestada en 2020 no marco da Operación Domus. Dende entón foi apartada do ámbito sanitario e está pendente de render contas ante a Xustiza. En marzo deste ano tiña que acudir aquí ao xulgado do penal número 2 de Lugo para un xuízo, pero non se personou. Dende entón está en paradoiro descoñecido. Enfróntase a unha posible pena de 3 anos e medio de prisión polos delictos de intrusismo profesional e falsidade documental. Agora mesmo pesa sobre ela unha orde de busca e captura e ingreso no cárcere. En Silleda buscan os autores da sabotaxe a unha plantación de oliveiras no Pazo da Cascaxide. Máis de 600 árbores apareceron taladas pola base. Iria. Pois a imaxe é verdadeiramente impactante. 1, 2, 3 e así ata 600 oliveiras destrozadas no chan nas fincas deste Pazo de Silleda. Alguén as cortou a eito a pasada fin de semana coa axuda dunha macheta ou dunha fouce. Polo momento se descoñece quen puido facer esta sabotaxe, pero os propietarios do Pazo teñen as súas sospeitas e piden a colaboración cidadá para se alguén ten algunha pista que a comunique a eles ou a Garda Civil para evitar que o resto de oliveiras que aínda se manteñen en pé no Pazo corran a mesma sorte. As oliveiras tiñan 5 anos e estaban a piques de producir aceite nas terras do Pazo de Cascaxide. Pero alguén decidiu sabotar debaixo o proxecto, talando máis de 600 pés das súas plantacións. A desfeita atopouna Luís na mañá do luns. Pois cheguei aquí, vin todo isto así xa cortado, vin xa todo isto tal como está, xa desfeita, total, e non sei o que pasou, nin que non fixo, nin por qué. Sospeitan que o culpable entrou na plantación na noite do venres ou do sábado e usou unha fouce ou unha machada para cortar os pés das oliveiras. Tamén cren que non estaba só. Me imagino que isto tuvo que ser máis dunha persona porque son 600 olivos, o sea, unha persona sola para facer tantos cortes, pois debeulle quedar a mau cansadiña. Os propietarios do Pazo xa denunciaron os danos ante a Garda Civil. A máis do prexuízo económico, cren que se pode tratar tamén dun delito ecolóxico. E teñen sospeitas de quen puido encargar a acción. Eu imagino que isto que ten que haber algún motivo, alguén ten algún motivo, e bueno, algo sospeita sí que hai. Mentres a investigación avanza, dende o Pazo fan un chamamento á cidadanía para dar cos culpables. Pedimos a calquera que vira algo, sospeitara algo, teña algunha información, pois que non la faja chegar de algunha maneira. Agardan poder enxertar ou aproveitar os rebrotes de algún dos pés talados e que a sabotaxe non se repita coas oliveiras que aínda quedan noutras parcelas do Pazo, porque o proxecto do aceite segue vivo, malia que alguén queira impedilo. Crece o mercado negro de medicamentos, entre eles os máis demandados fármacos como o Ozempic para perder peso ou potenciadores sexuais. Detrás están organizacións relacionadas con narcotráfico. A oferta é infinita, a demanda cada vez maior. Os que son hipoglucemiantes que están relacionados cos descensos de peso rápido, por exemplo, con famosos Ozempic, un pouco o HIIT. Tamén hai algo de psicótropos para disfunción eréctil. Si de alguma maneira fai anos o mellor se distribuían a través de empresas, herbolarios, de gimnasios. Hoxe en día o que estamos vendo é que casi todo é por venta online. Un dos últimos alixos apareceu case de casualidade en Becerreá. A Garda Civil detivo un individuo que levaba o coche cargado de maletas con medicamentos, a maioría con efectos afrodisíacos, a procedencia a saber. A maior parte desa medicación viña de Colombia e incluso algún deles había sido retirada por as autoridades sanitarias e prohibida o seu consumo en Colombia. De aí que a mellor ese tipo de excedentes veña para España. Por un lado son as falsificacións que suelen vir de países asiáticos, incluso de África. Detrás, organizacións ligadas ao narcotráfico. Se están empezando a utilizar moitos canales, os mesmos canales de introducción de drogas, ven traer un produto farmacológico de alá dos países do oeste e ao mesmo tempo de aquí se trasvase cocaína hacia lá. O mercado negro dos medicamentos medra ritmo de vertixe porque os beneficios son moi altos e as penas moito máis baixas que as da droga. Calcúlase que pode mover uns 300.000 millóns de euros ao ano.
Algúns medicamentos son utilizados irregularmente como drogas recreativas, pero o consumo das tradicionais cae a mínimos históricos entre a mocidade. O último estudo do Ministerio de Sanidade recolle que os rapaces de entre 14 e 18 anos beberon un 2,6% menos de alcohol no último ano, fumaron un 6,5% menos de tabaco e algo máis dun 6% menos de cannabis. Desde los 30 ya me salió el pelo canoso, entonces ya empecé a sentir la vejez. A partir dos 40 empezas a notar o baixón. Eu non me considero vello, teño 67, o sea que cada un. A idade en que nos consideramos vellos cambia moito segundo a quen lle preguntemos. E un de cada 5 españois din que empezaron a notala aos 40. Moitos non estarán de acordo, pero os médicos din que non van desencaminhados. Un de cada 5 enquisados si percibe que comeza a facerse vello a partir dos 40 anos. Creo que eso a nivel físico que se empeza a notar un montón de cousas. As canas, a forza, o estado de ánimo. Notase sempre, yo que diga que non é certo está mentindo ou vive outra realidade. A partir dos 40 que teño as gafas para me mirar ao espello. Entonces eu non me vexo máis vellas realmente, eu. Para quen sí queira ver, notará que as enrugas e a flacidez afloran. En concreto, aos 44 anos empezamos xa a perder masa muscular, tamén empezamos a ter problemas de pel, a pel tamén volvese peor e iniciamos problemas cardiovasculares. Os investigadores que analizan moléculas e microbiomas sinalan o tópico no avellentamento, os 60 anos, pero depende moito dos nosos hábitos. Os 30 anos deberíamos empezar a cuidarnos máis, facer exercicio e ter unha alimentación sa. As persoas que non levan hábitos de vida saudables, que fuman, que non fan unha dieta correcta, que beben alcohol en exceso, pois evidentemente a súa idade cronolóxica é unha, pero a biolóxica é outra. Hai persoas de 40 anos que parece que teñen 60 e ao revés. Hai persoas que nin con 40 nin xubiladas se sinten vellas, depende moito do noso ánimo. Todo es la mente, la energía que tengas, todo. Yo tengo 66 y me siento como tú. Emocionalmente, moralmente, psicológicamente, estou ganando juventud, porque senón estamos perdidos. Máis de 50.000 bonos descargados nas 2 primeiras horas. Así comenzou a campaña deste outono no Bono Activa Comercio da Xunta, que ofrece descontos aos clientes do comercio local. Os comerciantes esperan un impacto positivo nesta quincena que adoita ser a máis frouxa do ano. A campaña dos bonos Activa Comercio comeza neste 5 de novembro, escuro e chuvioso que fixo que os primeiros trocos fosen chegando case a contagotas. De momento empezamos tranquilitos e hubo un problema informático, tamén nos ha paralizado un pouco, pero bueno, iremos notándolo como outros años, seguro. Houve unha pequena incidencia técnica que xa está solventada, pero bueno, pos datos que nos dan dando xa se levan descargados máis de 50.000 bonos. Hai 2,5 millóns de euros disponibles para financiar as compras. Cada bono supón un desconto máximo de 30 euros. Entre 20 e 30 euros de compra pódense descontar 5. Entre 30 e 50 o desconto é de 10 e hai 15 euros de rebaixa se a compra é de máis de 50, ata esgotar o saldo. É que salían hoxe, entonces, pois, estuve rápida aí para collelo o antes posible e poder coller a oferta. Un incentivo para reactivar o comercio nunha quincena en que moitos clientes esperaban polo Black Friday. De uns anos a esta parte sí que se notaba que as compras se ralentizaban, casi se paraban, porque todo o mundo espera as ofertas de final de mes. Agora tamén co tema do tempo poidamos ter un pouco máis de fluxo de clientes e sempre ben van. As compras xa tes que facer, entonces aproveitas estes días para comprar un poquinho antes a mellor precio, claro. Xoguete, roupa, calzado e tamén nestes bonos hai descontos en establecementos de hostalería. Xa están en marcha as obras da nova Facultade de Farmacia de Santiago. A Xunta vai investir 12 millóns de euros neste proxecto, un dos máis demandados pola comunidade educativa. As clases comezarán a impartirse no novo edificio no 2027. Alfonso Rueda destacou a importancia de que as 3 universidades camiñen sempre da man.
O Goberno galego denuncia que se está obrigando a menores inmigrantes a saír das Canarias en contra da súa bondade. Segundo os informes revisados, varios menores migrantes opóñense ao seu traslado a Galicia alegando distintas razóns persoais. Un deles, procedente de Gambia, asegura ter un compromiso verbal cunha familia das illas que está disposta a acollelo cando cumpra a maioría de idade. Outro, de Mali, manifesta que xa traballa en Canarias. Tamén hai casos de mozos que prefiren desplazarse a outras comunidades onde teñen familiares ou persoas de referencia. A conselleira de Política Social defendeu na Cámara Galega que non se entende por que a oposición non protesta polas imposicións do Goberno central en materia de acollemento e insistiu en que Galicia só pide que se respecte a vontade e o interese dos menores. Tampouco protestan en ningún momento pola imposición da acollida sen ningún tipo de financiamento, de 317 menores estranxeiros non acompañados, 0 menores para Cataluña e para o País Vasco. Un informe de Cáritas constata que por vez primeira na historia as novas xeracións vivirán peor que os seus pais. O estudo conclúe que 4,3 millóns de españois están en situación de exclusión severa. Subiu un 52% dende 2007. A vivenda e o emprego precario convertéronse nos motores da exclusión social. La vivienda está expulsando a 1 de cada 4 hogares de una vida digna y triturando el difícil equilibrio de las clases medias. 11,5 millones de personas atrapadas en diversas formas de inseguridad laboral. Hablamos de asalariados precarios, hablamos de autónomos precarios y hablamos de desempleados intermitentes. E dende hoxe está xa nas librarías de Francia o libro das memorias do rei Xoán Carlos I. Co título de Reconciliación, don Xoán Carlos reivindica o seu papel institucional durante os seus 39 anos de reinado. En este libro non elude a relación delicada que ten na actualidade co seu fillo, o rei Filipe VI, e coa raíña Sofía. As memorias publícanse en España o vindeiro 3 de decembro. A saída do libro colle en Galicia a don Xoán Carlos, que vai pasar uns días na casa do seu amigo Pedro Campos en Sanxenxo. Se o tempo permite, ten previsto participar na última regata da temporada, Desafío Barceló, que se celebra en augas da ría de Pontevedra o sábado e o domingo. A cidade da Coruña está de actualidade porque sae unha canción do novo disco de Rosalía que se acaba de publicar ao parecer por erro. En Reliquia, que así se chama o tema, a cantante lembra algo que lle pasou durante a súa actuación no Coliseo no ano 2022. Rosalía vai adiantando temas do seu novo disco Lux a contagotas. O 20 de outubro publicou o primeiro vídeo oficial para adiantar que o disco completo se presentaría este venres. Pero este martes un segundo tema, Reliquia, puídose escoitar nunha plataforma musical. Estivo accesible só alrededor dunha hora, porque supostamente o de publicalo xa foi un erro. No relatorio de cousas que lle pasaron en distintos lugares de todo o mundo, a cantante incluíu que lle pasou na Coruña hai 3 anos durante o concerto da xira de Motomami no Coliseum. Me parece genial. La mencione, la verdad, muy bien. Que a mencione unha personaxe como Rosalía é un gran logro para a nosa cidade, penso. Na coreografía dun dos temas daquela xira, Rosalía simulaba que cortaba unha guedella do pelo e sen darse conta, no concerto da Coruña, cortou unha de verdade. Os coruñeses prevén que isto lle vai dar á súa cidade unha repercusión global. Mucha publicidad, o sea que esto seguramente se llene nada máis que por eso. Eu supongo que a xente que escoite Rosalía teña de referencia, pois sí, influirá de certa maneira. O temporal foi acougando en terra, non no mar. En zonas como en Bayona estará en aviso laranxa por mor desa situación de mar combinado. Vemos imaxes en directo tamén dende o Pedroso. Agora mesmo aquí na capital de Galicia temos en torno aos 13 graus, nunha xornada en que continuará chovendo precipitacións intermitentes que aínda pode chegar a acumular por riba deses 40 litros por metro cuadrado en boa parte da provincia da Coruña. No interior da provincia de Pontevedra será no último punto da comunidade onde se desactiva o aviso por precipitacións e ademais teremos unha xornada en que as temperaturas máximas non van a mudar. Os compañeiros do Quen anda aí van estar esta tarde pendentes da evolución do temporal, pero tamén están a traballar noutros temas. Cales, Juan? Moi boa tarde, en día. Pois hoxe imos pasar consulta coa doutora Teresa Castro
Vainos aprender como protexernos das doenzas de transmisión sexual que se están a disparar en Galicia e tamén falaremos do perigoso auxe do carcubi, a chamada droga dos pobres. Imos estar moi pendentes do temporal e das súas consecuencias. Acompañaremos membros de Protección Civil de Muxía nunha xornada de traballo tan complicada para eles e vai estar con nosa amiga Julia. Nos últimos días recibiu moitas consultas, esta tarde vaille responder a nosa audiencia. Todo isto e moito máis contra as 4:30 da tarde no Quen Andai. A información continúa en G24 e G24play.gal. E agora, os deportes, Evi. Hola, tía, que tal? Boas tardes a todos. Primeiro, inconvinte pro Celta na seguinte aventura europea. O seu avión sufriu unha avaría e hubo que agardar outro. En todo caso, nada grave. O único é que non poderán adestrar no campo do Dinamo esta tarde. Xa están en Peinador, pendentes de sair, así que en breve damos esos detalles. Volvemos agora.